Bueno, creo que o partido que no primeiro tempo foi moi táctico, moi nivelado, un pouco esperando, creo que os dous equipos que chegara ao seu momento, sin renunciar cando tíamos o balón, pero eu creo que se impuxo a organización defensiva dos dous equipos sobre o ataque, ainda que nós creo que, bueno, sobre todo chegando por fora, tuvemos moitas chegadas, pero poucas ocasións, non? E creo que no segundo tempo sí que fixemos un gran partido, moi completo, con moitas ocasións, para min para ganalo ben, pero nos faltou definir, non? En algún caso, bueno, un gol que me parece que é legal, polo que acabo de ver agora, unha acción aí dun penalti tamén que me parece clara, bueno, é unha situación na que amigo o porteiro pois desbaratou, pero creo que fomos no cómputo xeral merecedores dos 3 puntos. Como valoras o punto? En principio, como dis, merecíades os 3, pero que supongo que Bergantiños está... Bueno, pues nos supón seguir sumando, non? Aquí esta regularidade que está tendo o equipo de ter solo 2 derrotas nos fai que, bueno, pues a veces sumas de 3, e cando non sigue sumando de un punto que a veces parece que non valen, pero despois te das conta de que sí que conta, non? Bueno, seguir na mesma línea, creo que o equipo non se lle pode reprochar nada no que fixo hoxe, non? Creo que pelexou e foi a polos 3 puntos durante todo o partido, bueno, sumamos de un e seguimos avanzando. E agora a Copa, agora sí que xa cambiando o chip, non? Para ese partido con Tudelano, que esperas? Bueno, espero un partido ilusionante, non? Un pouco para todo o mundo, para o pobo, para o clube, para nós mesmos. Espero que demos un bon nivel competitivo como demos hoxe e non renunciar a nada, non? Despois o partido nos pondrá no seu sitio, pero nós en principio vamos con toda a ilusión do mundo para poder avanzar e para poder seguir na Copa. Moi ben. Dicías agora, non, que tiveste a oportunidade de ver ese gol anulado de Duxío, non sei que te parece, Creo que apeina un futbolista do Coruxo, non? Xa non me pareceu no banquillo. O propio Liña nos dixo que, bueno, que si era así, pois que se equivocara, pero creo que non salta ningún dos nosos, o peina un futbolista do Coruxo, e o aproveita por detrás para facer gol, non? Pero bueno, é o que toca. E falabas antes, non, na primeira parte, pois se desquen de neutralizarvos uns ao outro, eu creo que na segunda sí que vimos un Bergantiños que saiu máis enchufado, non sei con que sensacións te vas. Bueno, me vou ca sensación de que nos a nivel defensivo prácticamente non sufrimos, non? Algún balón parado, algún remate que se foi alto, pero creo que non sufrimos ocasións e que no segundo tempo tuvemos 3 ou 4 polo menos para facer gol claras, non? Con boas paradas de amigo, repito, con a mellor no último momento non unha boa definición como esa de Cano que tira fora, pero creo que fixemos situacións suficientes para ganar o partido con claridade, non? A nivel defensivo non sufrimos, así que, bueno, creo que hai que darlle moi boa nota ao equipo, a pesar de non ganar, non todo é o resultado. E como decía, non? Agora a Copa, pensar xa na Copa. Sí, agora xa, desde o adestramento de mañán, empezamos a recuperar e a pensar, bueno, en un día que todos temos marcado aquí como importante, non? Ou como histórico, fai moitísimos anos que non xoga un partido de Copa de Rei en Carballo, así que nada, vamos a preparalo ben, a dar unha boa imaxe e a competir para intentar continuar na competición.